As festas de Santa Rita animarán esta fin de semana as rúas de Vilagarcía, unha romaría popular e urbana que, como recolle o programa, mestura gastronomía, devoción, tradición e animación. Teñen evidentemente un marcado carácter relixioso que temos que respetar, tamén asociado a unha certa romería popular, e que o que tratamos como goberno é de complementalas pois con eventos deportivos, culturais, familiares. Xa o venres a animación comezará coa Feira Celta, que durante toda a fin de semana encherá o Parque da Xunqueira de obradoiros, música e maxia. Precisamente a música será unha das grandes protagonistas. As orquestras Ache, Capitol e Cinema animarán as noites do venres, domingo e luns. O venres tamén actuarán Pacho Flórez e Jesús Pingüino González, mentres que o sábado será quenda do prato forte do programa, o concerto de SES na Xunqueira. Pode incluso ser esta línea transversal entre letras galegas e Santa Rita, porque SES é unha das cantantes galegas máis reconocidas e que defende sin un tipo de complexo o idioma. Estamos tamén moi orgullosos de tela. Repite no programa o segundo encontro folclórico Santa Rita da man de O Souto de Rubiáns. Tampouco faltará o deporte. O sábado co torneo Santa Rita de fútbol infantil, o 15º campeonato de semirrápidas de xadrez Santa Rita e o trofeo Ponte a Patinar. E o domingo coa macroexhibición de taekwondo organizada polo Club Olímpic. A idea é que calquer tipo de público que se acerque a Vilagarcía, ven o que lle guste o deporte, ven o que lle guste a música, ven o que teña cativos ou que sexa un pouco máis maior, teña algo que facer neses días en Vilagarcía. O luns ás 8 da tarde sairá a procesión dende o convento de Vista Alegre. Ademais, haberá todos os días pasarrúas, actividades para os máis cativos e atraccións de feira. Todo para celebrar unhas festas que este ano chegan cun lema contundente: ti pide que a quitar sempre hai tempo.